A Plataforma en Defensa da Ría de Arousa denuncia, xunto con outros 23 colectivos do mar, a existencia de vertidos recorrentes na Pobra do Caramiñal. Exixen á Xunta a adopción de medidas preventivas para evitar estas prácticas, así como sancións máis duras para disuadir os infractores. Que tal, saúdos? O Concello de Pontevedra celebra o éxito do transporte público que funciona na cidade. O autobús ten máis de 800.000 viaxeiros ao ano repartidos na vintena de liñas que operan no municipio. Iso sí, as que concentran o maior número de usuarios e máis crecemento son as que van a Montecelo e a Monteporreiro. A Deputación de Pontevedra investirá máis de 700.000 euros na recuperación da zona de Casalvito e o Padrón no Concello de Pollo. O organismo provincial financiará este proxecto a través do Plan Extra e o Plan Máis Provincia. Ademais da mellora da mobilidade e a creación dunha plataforma única, renovaránse todos os servizos. 6 centros escolares da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés participan no programa piloto de vacinación contra a gripe do Sergas. Trátase dunha campaña que busca inmunizar por vía intranasal rapazada de entre 3 e 11 anos. Na zona de Pontevedra están convocados 5 centros menores e na do Salnés 1.200. Nova edición da Xeración Sónica en Pontevedra. O programa busca formar e titorizar equipos para potenciar a creación musical e audiovisual. Está aberto o prazo para inscribirse nas audicións das que sairán os novos participantes que han de ter entre 13 e 16 anos. E a Gladiator Kiss tamén chega a Rianxo. A proba vai ter lugar este vindeiro sábado. Será unha carreira de obstáculos para nenos e nenas de 3 a 12 anos, según fin competitivo. Todo recadado irá para a Asociación de Axuda a Nenos Oncolóxicos de Galicia. Es tamén das novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. A Plataforma en Defensa da Ría de Arousa denuncia, xunto con outros 23 colectivos do mar, a existencia de vertidos recorrentes na Pobra. Exixen á Xunta a adopción de medidas preventivas para evitar estas prácticas, así como sancións máis duras para disuadir os infractores. Dende o 29 de setembro ao 3 de outubro rexistráronse en augas da Pobra, fronte á praia dos Raposiños, varias verteduras contaminantes. O 3 de outubro foi un vertido especialmente potente. E, de feito, acabo de enviar un vídeo a todos os medios de comunicación donde se amosa esa vertedura, amósase a súa extensión, a súa intensidade, a densidade das nubes brancas que flotan sobre o mar e como esas nubes brancas se van diluindo a medida que o barco se achega ao porto da Pobra do Caramiñal. Por tanto, un vertido importante que evidentemente a corrente vai difuminando e vai estendendo por todo o litoral. Isto é unha mostra de algo que resulta moi recurrente no conxunto da Ría de Arousa. Ademais de denuncialo publicamente, a PDRA e outros colectivos pesqueiros xa puxeron os feitos en coñecemento da Consellería do Mar e de Augas de Galicia, exixindo medidas contundentes ante a sospeita de que os vertidos poden proceder dunha industria de transformación de alimentos da zona. Facer este tipo de vertidos sale barato. Realmente a verdade é que sale barato, porque se che van meter unha multa de 7.000 euros ou de 14.000, eso para unha empresa é como para nós unha multa de 5 euros, pois é o mesmo. É irrisorio. Entón, penso que no tempo no que estamos, que vimos de ver que hai un cambio climático, que as augas cada vez están máis quentes, que a productividade cada vez é menor, polo tema que xa dicho tamén Xocas, da renovación das augas, da falta de ventos de nordés, o que temos que intentar é que a xente se quede no mar e que haxa unha inversión real que repercuta rápido nos problemas esenciais da ría. O que non pode ser que se aproveite a noite para facer este tipo de vertidos que ao final estamos vendo que salen baratos. Piden sancións máis duras, así como inspeccións periódicas ás empresas para garantir que cumpren cos protocolos de limpeza das instalacións e depuración de augas, co fin de evitar estas prácticas recorrentes que poñen en serio perigo o sector pesqueiro e marisqueiro.
O mar está no matando, está deixando que o mar morra, e co mar vai morrer o marisqueo, a pesca, os mexilloeiros, pero vai morrer a terra. É unha parte esencial do mundo e non podemos permitir que se nos siga contaminando, que salga gratis contaminar. En este sentido, lembran que a Administración Autonómica conta con todas as competencias para actuar ante estes episodios, instándolle a cumprir coas obrigas legais de prevención e control de vertidos. Varios colectivos de Dodro e formacións políticas, novedamente o BNG, amosan o seu malestar polo novo proxecto de explotación da liña de autobuses que acaba de sacar a Xunta, actualmente en fase de exposición pública. Consideran que se recortan dun xeito drástico as frecuencias, tanto en dirección Santiago Ribeira como viceversa, o que suporá un grave prexuízo pros veciños deste municipio que se verán novamente afectados pola merma dun servizo público para eles prioritario. Por esta razón teñen previsto iniciar unha campaña na que se inclúe unha recollida de sinaturas coa fin de manter os actuais horarios e incluso melloralos, pois coa nova distribución só quedarían 5 autobuses a Santiago fronte aos 12 actuais. E seguimos falando de transporte. O Concello de Pontevedra celebra o éxito do transporte público que funciona actualmente na cidade. O autobús ten máis de 800.000 viaxeiros ao ano repartidos na vintena de liñas que operan no municipio. Iso si, as que concentran o maior número de usuarios e máis crecemento son as que van a Montecelo e a Monteporreiro. En canto a primeira, o goberno local xa se plantexa un incremento, sobre todo tendo en conta a próxima posta en marcha do Gran Montecelo. O autobús urbano ten cada vez máis usuarios en Pontevedra. Dende a súa posta en marcha no 2022 pasou dos 464.000 viaxeiros aos 808.000 o ano pasado. Un crecemento que, segundo calculan dende o Concello, continuará este 2025. Estímase que o remate do ano se acadarán as 837.000 viaxes. Creo que son unhas cifras extremadamente relevantes e que demostran que, que quen diseñou isto, que xa digo que eu non participei no seu momento, algo participei, pero de lado, sabía o que se facía, o sea, que fixo, atinou francamente ben. A máis empregada é a liña 2, a que vai ao Hospital Montecelo. Seguenlle a liña 1 de Monteporreiro e a 3, que conecta con Marín. Esa liña está funcionando moi ben. Funcionar moi ben significa que aumenta moitísimo o número de pasaxeiros, e aumentar moitísimo o número de pasaxeiros, pois ten certas dificultades a veces para cumprir horarios e demais, non? Entonces, igual hai que reforzala. Tanto é así que dende o Concello pontevedrés xa se plantexan reestudar as liñas urbanas, sobre todo coa posta en funcionamento do Gran Montecelo. Pode ser que teñamos que pasar a unha terceira fase, non? Volver a adaptalo demais, pero si, parece que o máis sensato é agardar a que se poña en funcionamento o Montecelo, ver non si iso tira máis ou non tira máis, non? E ver se esta tendencia a que que se estabilice o uso, aunque siga medrando lentamente, pois se consolida ou é. Parece que sí. Sobre o financiamento, Mosquera recordou que o Concello de Pontevedra subvenciona as subidas e baixadas de pasaxeiros que se realizan dentro do termo municipal. A previsión de gasto no orzamento para este ano rolda os 350.000 euros. E atendan agora as imaxes que nos chegan dende o Grove dunha multitudinaria pelexa en plena festa do marisco. Foron gravadas na madrugada do pasado sábado. A liorta saldouse con varias persoas feridas, golpes, empurróns e cadeiras e mesas polo aire, e o balance que deixa esta batalla campal dentro do propio recinto da festa, na zona exterior da carpa cafetería. Unha liorta que reabre o debate no Grove sobre a falta de seguridade polas noites e que de madrugada a policía local carece de servizo tamén durante a festa do marisco, na que este ano esta edición trouxo ata a vila unhas 10.000 persoas. Ao mesmo tempo, e á vista das imaxes, tamén demostraría a insuficiente presenza da Garda Civil no municipio, algo que veñen denunciando veciños e comerciantes dende hai tempo.
Unha pasarela peonil entre Porto do Son e o Castro de Baroña contribuirá a mellorar a accesibilidade e seguridade deste treito tan concorrido. O presidente o tesoureiro da ARD Ría da Estrela, Luís Oujo e Francisco Pérez, asistiron ao acto de replanteo das obras que comezarán de inmediato. As obras, cun orzamento de preto de 220.000 euros, acometeránse con cargo Plan de Sustentabilidade Turística en Destino da Ría de Murosnoia, financiado con fondos Next Generation da Unión Europea. Consistirán na dotación dunha senda boada de madeira, cunha longitude aproximada de 630 metros, que discorrerá en paralelo á estrada AC 550. Comezará na saída do núcleo urbano de Porto do Son e finalizará nun pequeno promontorio sobre a cova de Fonforrón. É unha actuación que pedimos a través, unha subvención que pedimos a través da RD Noia Muros, que sabes que somos os 5 concellos, Muros, Outes, Noia, Lousame e Porto do Son, e nos pedimos unha subvención de 200 e pico mil euros para que queremos facer unha pasarela voladiza desde o inicio do espigón do Petril de Fonforrón hasta chegar a enlazar co paseo marítimo da Arnera. O Petril non vai desaparecer, entonces vai ir anclada a propia pasarela ao Petril, quedará o Petril, incluso é unha defensa que vamos a deixar para o propio paseo. O obxectivo destes traballos é seguir avanzando na conexión de todo o litoral sonense, aproveitando as rutas naturais xa habilitadas para sendeirismo e construindo novos treitos naquelas áreas menos accesibles. Hai tramos que podemos aproveitar con rutas de senderismo, vale? E outros tramos porque ao mellor porque hai rochas ou porque hai unha dificultad ou porque hai unhas escaleiras ou que hai e non é accesible, pois queremos unir eses tramos con pasarelas. Tamén queremos intentar aproveitar as sendas que temos xa de senderismo, non? Que son moitas, e ser capaz de conectar os 30 kilómetros que temos da costa dende Linde con Noia a Linde de Ribeira con estas obras. Ben, estes son fondos europeos que collemos a través da RD ou tamén a través do POS ou a través da subvención da Diputación ou incluso da Xunta ou con fondos propios, e queremos ser capaces de unir todo o que é o territorio de Porto Son e facer a senda do litoral. Trátase dunha actuación encamiñada non só a mellora dos recursos turísticos, senón o incremento da seguridade viaria, nunha estrada que conta con moito tránsito tanto rodado como peonil, dada a súa gran beleza paisaxística. E a Deputación de Pontevedra investirá máis de 700.000 euros na recuperación da zona de Casalbito e o Padrón no Concello de Poio. O organismo provincial financiará este proxecto a través do Plan Extra e o Máis Provincia. Ademais da mellora da mobilidade, a creación dunha plataforma única, renovaránse todos os servizos e soterrarase todo o cableado. Esta mañá, no arranque dos traballos, visitou a zona o presidente da Deputación. O Concello de Poio recibirá máis de 726.000 euros para este proxecto de recuperación das contornas tradicionais entre Casalbito e o Padrón. Son fondos que proceden da Deputación de Pontevedra, que asume deste xeito o 100% do custo do proxecto, con 545.000 euros do Plan Extra e 181.000 do Plan Máis Provincia deste 2025. O proxecto contempla a renovación total desta contorna. É unha obra que nace, en este caso, dun convenio coa Diputación, dun plan extra e donde firmamos un convenio donde hai unha aportación que ten que facer o Concello e que o Concello tamén na facemos con outro plan máis provincia da Diputación. Quere decir que é unha obra que está financiada íntegramente por distintos fondos da Diputación de Pontevedra. Unha actuación que contempla a mellora da seguridade viaria nesta zona, afectando a travesía de Casalbito e as rúas do Padrón e Cela, un proxecto que supón a renovación de todos os servizos xunto coa creación dunha plataforma única. A actuación son 2.500 metros cuadrados, con partes de reducción da velocidade para os vehículos, espazos específicos para os peóns. Tamén se actuará na parte de abaixo, que é a que non se ve, pero tamén é moi importante. En definitiva, que eu creo que hoxe estades todos de parabéns. É unha obra que vai a repoñer os servicios, é unha obra que vai a garantir a mobilidade, é unha obra que vai a dar alternativa a PO 308, que estamos falando dun vial autonómico donde máis tráfico existe en toda Galicia, con máis de 20.000 vehículos, e é unha obra necesaria porque tamén vai a ser unha alternativa para as nosas mariscadoras que durante todo o inverno traballan nesta zona e vamos a ter unha zona alternativa para poder camiñar de forma seguro. Con esta mellora crease tamén unha alternativa segura para acceder ao núcleo de Combarro, polo que ademais discorre un treito da ruta do Padre Sarmiento.
E o Concello de Pontevedra acollerá a man tendida de Zona Franca na procura de colaboracións para a promoción económica da cidade. Hai uns meses, o seu delegado, David Regades, ofrecerase por carta a impulsar máis solo industrial. Agora, o alcalde asegura que esta cooperación non ten que estar limitada a esta materia. Poñerémonos en contacto co consorcio para ter unha reunión e para falar destas cuestións no prazo máis que depende das axendas miñas e da axenda do responsable da Zona Franca. Obviamente, como non vamos a sentarnos a falar dese tema, non? Pode ser un viveiro de empresas, pode ser un coworking, poden ser máis cousas, Segundo explicou Lores, se ata o de agora non se traballou con Zona Franca foi porque atribuíron a proposta inicial a unha cuestión de partido no marco dunha campaña electoral. Precisamente este ofrecemento do Consorcio Estatal abordarase no vindeiro pleno municipal. Será no marco dunha moción do Partido Socialista na que se reclama a creación de máis solo industrial na cidade de Pontevedra. O PSOE pontevedrés volve a poñer sobre a mesa unha das súas propostas, a creación dun porto seco en Cerponzóns na parroquia de Leborei. Na comisión informativa celebrada antes do pleno, a moción non saiu adiante polo voto en contra do Partido Popular e a abstención do BNG. Bueno, pois este pleno celebrarase o vindeiro luns, día 20 de outubro, ás 11 da mañá. Entre os puntos da orde do día, a Corporación Pontevedresa votará tamén unha modificación do reparto das contías do Plan de Sustentabilidade Turística en Destino. A intención é trasladar €500.000 que ia destinado a Vía Verde a intervencións no mercado de abastos, a actuacións relacionadas coa mellora da eficiencia enerxética e acústica. Se detrae da parte destinada a Vía Verde, que entendemos que hai un compromiso da Diputación de sacar adiante a Vía Verde e polo tanto o Concello non ten posibilidades de gastar eses cartos e intentar aproveitar eses cartos potenciando a organización e as inversións no mercado de abastos, que tamén forma parte dese plan de sostenibilidade turística en Destino. Bueno, 6 centros escolares da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés participan nun programa piloto de vacinación contra a gripe que impulsa o Sergas. Un deles é o Santomé de Cambados, no que nos estivemos esta mañá e no que volveremos a estar logo da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. 6 centros escolares da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés participan no programa piloto de vacinación contra a gripe do Sergas, do que xa lles falamos onte aquí nas novas. Trátase dunha campaña que busca inmunizar por vía intranasal rapazada de entre 3 e 11 anos. Na zona de Pontevedra están convocados 5 centros menores e na do Salnés 1.200. Un dos centros seleccionados para participar neste programa é o Santomé de Cambados. O Colexio Santomé de Cambados é un dos 55 centros educativos de toda Galicia que participan neste programa piloto de vacinación intranasal contra a gripe, unha iniciativa que busca inmunizar 19.000 alumnos de infantil e primaria de todo o país. 500 deles son da zona de Pontevedra e outros 1.200 da do Salnés, pertencentes a 6 centros educativos. A chegar a vacina aos nenos, de maneira que podamos protexer a esos nenos que entre 3 e 11 anos van a salir daqui vacinados, todos os que dixeran sí a esta vacina, cunha vacina intranasal, cunha vacina de máis fácil administración, polo tanto, máis aceptada polos nenos, e que non solamente protexe os nenos, sino que temos que dar esa mensaxe ao resto da poboación que estos nenos protexen así de alguna forma os seus avós, que moitas veces están cos seus avós, cos seus pais. Ademais deste colexio cambadés, a campaña inclúe o colexio Xunqueira 2 e a Escola de Educación Infantil Concepción Crespo Rivas de Pontevedra, o Área Longa e o Sagrada Familia de Vilagarcía e a Escola Sonrisas e Lágrimas da Illa. En total están chamados a vacinarse 1.700 nenos, de entre 3 anos ata 11 anos. E a verdade é que estamos moi contentos coas cifras sacadadas porque casi o 50% dos nenos aceptaron a vacinación.
hai moitos nenos que tamén aceptaron, pero que se van vacinar, pero non no colexio, porque no colexio só administramos a vacina intranasal. Hai nenos que hai indicacións nas que non poden recibir este tipo de vacina e vacinaranse no seu centro de saúde. A campaña de vacinación infantil contra a gripe de carácter xeral en todos os centros de saúde de Galicia tamén está en marcha dende este luns. Explican dende o Sergas que non toda a rapazada pode recibir este tipo de vacina intranasal. Bueno, que os nenos que conviven con persoas que están inmunodeprimidas ou que son alérxicos graves ao ovo ou que están con tratamento con salicilatos non poden recibir a vacina intranasal porque é unha vacina con virus atenuados. Entón teñen que recibir a vacina que está recomendada para os desde que teñen 6 meses ata 23 meses, que é a vacina intramuscular. Todos os nenos que están a participar neste programa piloto teñen unha idade comprendida entre os 3 e os 11 anos. Máis cousas, a Xunta destinará preto de 11 millóns de euros á ampliación da ETAP de Padrón que abastece a comarca do Barbanza xunto con outros concellos veciños. O Consello da Xunta aprobaba a pasada tarde a modificación do contrato para engadir unha partida de 1,2 millóns aos 9 millóns e medio de euros que xa foran aprobados no orzamento inicial. O obxectivo desta actuación é ampliar a capacidade actual da planta nun 40%, pasando de 250 litros por segundo a máis de 600. A ampliación do orzamento foi necesaria tras a realización dos traballos previos de excavación que provocaron desprendementos, polo que é preciso estabilizar o terreo, así como a reparación da estructura de algúns depósitos nunha instalación que leva operativa dende 1996. E o Concello de Boiro convoca unha liña de subvencións para clubes e entidades deportivas federadas dotadas cun importe total de máis de 63.000 euros. O obxectivo destas axudas é apoiar a participación destas entidades en ligas ou competicións oficiais, polo que están destinadas a financiar gastos federativos de seguros ou de xestión, desprazamentos, hospedaxes e manutencións, así como equipamentos deportivos, entre outros. O prazo para a presentación de solicitudes será de 10 días hábiles a través da sede electrónica do Concello. A información e bases do procedemento están dispoñibles na web municipal. Gladiator Kids chega tamén a Rianxo. A proba terá lugar este vindeiro sábado, día 18, a partir das 4:30 da tarde na Praza de Castelao. Será unha carreira de obstáculos para nenos e nenas de 3 a 12 anos sen un fin competitivo. Todo recadado a través das inscricións vai ir destinado á Asociación de Axuda de Nenos Oncolóxicos de Galicia. Organizada pola firma Nocao, co apoio do Banco Mediolanum, este vindeiro sábado 18 de outubro vai ter lugar en Rianxo a Gladiator Kids. Trátase dunha carreira de obstáculos para nenos de idades comprendidas entre os 3 e os 12 anos. Carreira que, xa levamos anos celebrando en toda Galicia, incluso en Asturias e Madrid temos feito este formato. É un formato super divertido. A primeira vez que se fai aquí en todo Barbanza, un evento deste tipo, que son aberto a corredores de 3 a 12 anos, ten a particularidade de que van acompañados dun adulto. Entón, tanto un como outro obxectivo que pasen os obstáculos que serán os nenos de 3 a 5 anos poñeremoslle 14 obstáculos e os maiores de entre 6 e 12 anos poñeremoslle 4 máis, serán 18 obstáculos. A proba, que xa percorreu anteriormente numerosas localidades galegas, terá ademais un carácter solidario, xa que todo o recadado coas inscripcións será destinado a SANOC, a Asociación de Axuda a Nenos Oncolóxicos de Galicia. 100% benéfica, é dicir, todo o recaudado vai ser, neste caso, para a SANOC. Encima temos a sorte de que gracias a Mediolanum e a Fundación de Banco Mediolanum, pois todo o que recaudemos entre 2.000 e 5.000 euros a Fundación o vai a doblar. Entón, eu creo que vamos a chegar mínimo a 3.000 euros, serán outros 3.000 que pois a Fundación Banco Mediolanum. Entón, estamos falando de unhas cantidades bastante altas, un evento familiar e sobre todo solidario, que ao final se ve que vai ter un resultado moi bo. Entidade esta última dende a que agradecen o xesto. Iniciativas como esta son super importantes para nós, non só porque nos axudan a recadar fondos para poder ofrecer este acompañamento ás familias, sino tamén porque nos axudades moito a sensibilizar sobre esta enfermidade, que nos damos conta cada día que é moi importante porque non se coñece
hai moitos máis casos dos que a xente pensa ou pode imaginar, é unha enfermidade que nunca se asocia a nenos ou a nenas, non? Entón, toda a sensibilización e a visibilización que podamos facer sobre esta enfermidade é moi ben recibida. As inscripcións xa poden realizarse en gladiatorraceoficial.com ou en deporticket.com. Dá os primeiros pasos unha nova edición de Xeración Sónica, o programa do Concello de Pontevedra que ten por finalidade formar e titorizar equipos para potenciar a creación musical e audiovisual. Está aberto o prazo para inscribirse nas audicións das que sairán os novos participantes na web apuntate.pontevedra.gal. Destinado a rapazada entre os 13 e os 16 anos, os interesados poderán anotarse ata o 23 de outubro. As audicións celebraránse o día 30. Despois, os admitidos serán contactados para poder formalizar a súa inscripción, aínda que de entrada son 30 prazas as disponibles, a metade xa están cubertas cos participantes no Rock Lab. Os escollidos para participar neste programa aprenderán da man dos titores a organizar as súas ideas e a crear en grupo. Ao remate do curso poderán gravar un disco e unha serie de vídeos, así como participar en concertos como resultado do proceso creativo. Na pasada edición da Xeración Sónica titorizáronse un total de 7 proxectos, un deles xa vinculado ao local de música ao superar a idade de Xeración Sónica. Gustaríame destacar isto, que non é apuntarse directamente a participar, sino apuntarse a participar nas formacións, porque Xeración Sónica é un proxecto que ven normalmente con nenos e nenas que xa participaron nunha edición anterior en Rock Lab, pasan a Xeración Sónica e continúan. Por iso non temos seguramente as 30 prazas libres que forman este proxecto, posto que hai mozos e mozas que xa estaban participando ano pasado, que continuarán coas súas bandas en Xeración. Intentaremos que esta sea a folla de ruta para seguir continuando, intentaremos conseguir algún concerto máis, porque a verdade é que o tema dos concertos é como a punta da lanza, non? Pero para todos os músicos o tema de tocar en directo é super importante e poder ter estas primeiras experiencias xunto cos compañeiros e tal, pois obviamente para nós é unha cosa super importante. Entón, é un pouco que buscamos que non só que as bandas poidan ter cruzar un pouco ese eido da formación e que teñan un pouco ese contacto coa industria, senón que tamén forma parte de ser un pequeno referente na cidade para os rapaces e as rapazas que están interesados en facer música. Queremos que ten esa capa de empoderamento que creemos que é moi importante na xuventude e máis nos tempos que estamos a vivir, non? Porque necesitamos ser capaces de imaginar un futuro diferente. E o Concello da Pobra convoca a 9ª edición do concurso fotográfico de micoloxía. O prazo para participar estará aberto ata o día 2 de novembro. Os aspirantes poderán presentar un máximo de 2 instantáneas. No marco das súas xornadas micolóxicas, o Concello da Pobra volve poñer en marcha o concurso fotográfico. Nesta 9ª edición agardan seguir incrementando a participación dos últimos anos con máis de 30 inscritos, co obxectivo de fomentar a creatividade e o coñecemento do medio natural a través dos fungos. Queremos animar a todas e a todos, afeccionados e profesionais, a participar neste concurso, coller a súa cámara e adentrarse nos nosos montes. Un ano máis, este concurso contará con premios para o primeiro, segundo e terceiro clasificado e, como sempre, o obxectivo é fomentar o coñecemento e o respeto polo noso patrimonio natural, pero tamén poñer en valor ese talento artístico que ten a nosa veciñanza. Os interesados dispoñen de prazo ata o día 2 de novembro para realizar as inscripcións e enviar as fotografías. Poderán participar cun máximo de 2 fotografías que deberán remitir o enderezo a pobra.micoloxía@gmail.com. Quen queira participar, que envíe tanto a inscripción, que necesitaríamos nome e apelidos e un número de teléfono de contacto, e automáticamente con ese correo de inscripción se envía a tarxeta de participación, que cada participante ben pode telo en formato no teléfono ou ben imprimilo e levalo ao monte para sacar a foto que corresponda con tarxeta e sen tarxeta. Como noutras ocasións, cada participante pode presentar un máximo de 2 fotografías, cada unha delas con 2 réplicas.
unha onde se vexa a tarxeta de participación, que será que identifique a esa persoa, e a outra do mesmo fungo, da mesma composición, de mellor calidade, onde non se vexa a tarxeta. E esa é a que enviamos sempre aos xurados. Temos un xurado composto por 3 membros, cada un son independientes e envíanse de forma separada e anónimas para que as valoracións sean sempre o máis xustas posibles. O xurado designará os 3 premiados que recibirán vales de compra por valor de 350, 250 e 150 euros respectivamente. Pois así rematamos, a actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.